Aquí estamos de nuevo, señoras y señores, en los Trobeiros de Compostela. Y si al comienzo del programa nos referíamos a nuestro país hermano y amigo Francia, también conviene en esta segunda parte tener, sobre todo para los señores telespectadores que no nos han visto en la primera parte, bueno, pues una vez más estamos con este país que en estos momentos está llorando a sus muertos, porque desgraciadamente ya las noticias, ya los telediarios se acaban de dar, las emisoras de radio también, como no, del triste desenlace que ha tenido la tragedia de hoy. Profesor Cancio, brevemente, ¿qué se puede decir? Bueno, se puede decir que es un drama terrible, es una amenaza contra el mundo civilizado, contra el mundo democrático, que hay que ser muy firmes, primero implacables contra los terroristas y después contra los que los alimentan, contra los que los alimentan a todos los niveles, porque son los que les lavan el cerebro para que se conviertan en bombas asesinas sin ningún tipo de caridad, en primer lugar para los hermanos musulmanes, porque son a los que matan, y en segundo lugar para todo el mundo, irrumpiendo con aviones, pues ya hemos visto, y matando a la gente, a ese policía que estaba allí herido, que era además musulmán, rematándolo. Hay que decir que aquí en España hemos sido víctimas, y aquí tenemos una víctima del terrorismo que ha estado amenazado por ETA. ETA que ha matado a 1000 de forma implacable en esta misma línea, que tienen una vinculación clara, que hay ahora fuerzas que están vinculadas, estas nuevas fuerzas que aparecen de extrema izquierda se han fotografiado con los de ETA y se han fotografiado con los castrochavistas, que son aliados de todos estos grupos, que eran los de Gaddafi, eran los de Irak, eran los de Siria. Occidente tiene que ser firme, Naciones Unidas. Y aquí en España, estos asesinos que mataron a 1000 personas, que llevaron a la violación gravísima de los derechos humanos a cientos de miles que tuvieron que dejar el País Vasco, aquí amenazaron a un trabajador de un comercio, porque claramente el que piensa diferente hay que matarlo, que es al señor Kiko Fernández cuando era concejal del PP en Santiago de Compostela. Para que nos demos cuenta, y ahora estos asesinos terroristas, delincuentes de una violencia fanática que ha dado un paso más, que el terrorismo es de destrucción masiva, que es un salto cualitativo, pues ahora estos en el País Vasco, en Colombia, los narcoterroristas que mataron a miles y miles, se quieren presentar como apóstoles de la paz. Yo creo que Occidente, y especialmente el presidente Obama, Naciones Unidas, la Unión Europea, las fuerzas que defienden las sociedades avanzadas, democráticas, justas, que apoyan a los que más sufren, deben de ser claramente firmes, porque esta es una amenaza mundial que tiene una incidencia local, pero se extiende a todo el mundo. Y especialmente los que más lo sufren son las mujeres, que las quieren convertir en esclavas. Tengo que decir que también son los apóstoles del esclavismo, son los que los crearon y que lo siguen practicando en sus naciones, donde hay pocas que sean democráticas. Hace poco hemos tenido la experiencia de los hermanos musulmanes, que fue un desastre total, queriendo imponer el Estado Islámico. En Turquía, que se decía que era moderado, quiere poner a las mujeres claramente en condición inferiores, decirles que se tienen que poner el velo, que eso de ir a la universidad nada tiene que ver con ellas, que ellas lo único que tienen que hacer es estar en casa. Esto es una amenaza gravísima de volver a la Edad Media. El mundo musulmán es un mundo que merece todos los respetos, todas las religiones promueven el humanismo, promueven la caridad, promueven la solidaridad, promueven que somos algo más que materia, pero dentro del imperio de la ley. No puede haber un Estado dentro de un Estado como es el caballo de Troya que se está metiendo en Occidente, y por ser débiles hemos sufrido la zarpa, la gran amenaza totalitaria terrorista. Luis. Gracias, Miguel. Kiko, ¿qué se puede decir en un día como hoy? Pues lo ha dicho todo el profesor Cancio, que efectivamente lo explica Pero tú muy como bien. víctima, ¿qué te pasó cuando estuviste ahí? Eso hay que olvidarlo, eso no hay que olvidarlo, dejarlo perder una mala pasada en tu vida. Pero efectivamente lo ha explicado muy bien el profesor Cancio, que de esto conoce mucho políticamente todo el englomerado que hay en el mundo, y efectivamente los fanatismos pues hay que evitarlos, porque efectivamente nos traen en vilo a todo un país, ya sea Europa, ya sea el mundo entero, en vilo, y que no puede ser. O sea, efectivamente hay que erradicarlo, pero para eso están las fuerzas de seguridad del Estado de cada nación. Señoras y señores, es nuestra obligación y es nuestro deber Indudablemente, a pesar de que nosotros hoy estamos pues un poquito de fiesta, con la resaca de la entrada de Año Nuevo. Y con el apoyo a los hermanos franceses, lo has dicho muy bien, Luis. Exactamente. Tienen todo nuestro apoyo Francia. Yo me formé con Wolinski, lo asesinaron, este gran humorista maravilloso, con el gran Honoré, con el gran Chacornac, con el gran Tignuf, que eran grandes referencias, colaboraban en los principales medios del mundo. ¿Cómo puede matarse a alguien por hacer un dibujo? Pero por favor, ¿a dónde vamos a llegar? Ciertamente, señoras y señores, Habría que dedicar el programa entero, naturalmente, pero hoy nuestro invitado es el amigo Manuel Miramontes Fandiño, conocido por Bartolo, y él viene con su gaita, viene con su instrumento que él mismo fabricó, esta caña. Toca aí un pouco, a ver. No. Coño. Aí, dalle, Luis. Hai que darlle xeito, hai que darlle xeito. Aí, dala ahora. Dalle. Veña! Me cachis en la mar. Oye. Bueno, señoras y señores, esto en la primera parte ya nos explicó el amigo Bartolo, pero é unha caña dunha escoba, Sí, eh? Agujereada por el medio, Vendo Afinada, ademais. Es así. Afinada. Ahora ya me acostumbro. Seguro que Bartolo, porque es un estudioso de nuestro folclore gallego, sobre todo profundamente, y más lo vivió por todos los pueblos, barrios, aldeas, porque estos son los auténticos portavoces de nuestra riqueza folclórica. Me acuerdo mucho a un enfermo que había en el psiquiátrico de Conxo que se llamaban Bretón. Tenía Bretón, sí, hombre, Bretón, Tenía una gaita, o una gaita, tiene una caña de la caña de la escoba, y tocaba el que viva el año 2000 verá con orgullo la Guardia Civil. Y la escoba. Nosotros llevamos con José Luis Mari Solera y con su hermano, su serenísima, el príncipe Galín, en un movimiento universitario del año 79, 80, 81, al aula 8 de medicina, que allí la teníamos ocupada, y él intervino junto con Cucas y con otras figuras de la cultura y del arte gallego, una intervención absolutamente espectacular con la escoba, y también estaba también John Ballan, que John se nos Ballan, echó atrás siempre. porque lle dixeron, cuidado que estás meténdote con estos izquierdistas revolucionarios e vante meter preso. Sí. Y ya lo habíamos ido a contratar al Xiro y se volvió para atrás, el gran John Ballan. John Ballan, que tocaba Sí. con la puerta. Sí, que tocaba. Con la puerta. ¿Eh? No, había personajes singulares. Que lo lleváramos a loco de la colina. Había unos, acordáis, imagino que vosotros os acordáis tanto Kiko como Y el del jilguero. como Miramontes, Juanito Vander. Ah, Juanito Vander. Juanito Vander. Cantaba tangos. Estaba en el psiquiátrico de No sé qué tiene, cada vez me gusta más. Iba cantando. No sé qué tiene este angelito, no sé qué tiene, cada vez me gusta más. Pa, pa. Bueno, señoras y señores. Eu vello Vinchas. Sí, había, bueno, personajes de estos singulares que estoy seguro que muchos telespectadores pues recuerdan, como no, aquella época, la estábamos comentando antes en el descanso precisamente, de personajes singulares de Compostela, porque Compostela es universal, tiene tantos personajes, no solamente ilustres, sino pintorescos, ¿no?, del mundo de la farándula, del mundo de la literatura, etcétera, etcétera. Señoras y señores, lo decíamos al comienzo del programa, estamos hablando con un fabricante de gaiteiros. En total, 38 años ininterrumpidamente en el Colegio La Salle de Santiago, impartiendo docencia, enseñando alumnos a tocar la gaita, es decir, fabricando gaiteiros. La pregunta es obligada, Bartolo. Estos muchachos que tú has preparado, que no conocían la gaita, que la cogieron por primera vez contigo, que le enseñaste, digamos, pues, la gaita, porque ellos desconocían este instrumento. Sí. Hoy en día muchos de ellos siguen cultivando, es decir, sabes si han comprado una gaita y si de vez en cuando en vez tocan la gaita. Pois, <coughs> por suposto que sí, Luis, mira. Hai a maioría de todos dos meus alumnos hoxe son maestros gaiteiros. Están dando clases por todos os rincóns de Galicia. Gaiteiros feitos por min, eh? Gaiteiros que se fixeron aquí no La Salle. Porque no ano 70 o Colegio La Salle era de homes todo, non? Sí, non iban mulleres. Non iban mulleres, era todos homes. E a maioría deles eran todos de fora, dormían no colegio, non? Eran internos. Eran internos todos. El internado. Entonces, eu vindo unha vez no Castromil de Órdenes para aquí, para Santiago, e viña cun compañeiro comentando porque estaba dando clases eu de gaita tamén en Órdenes, Sementes do Arte de Órdenes, que tamén fun algo fundador de Sementes do Arte de Órdenes. Sementes do Arte, sí, Entón, detrás nosa viña, no autobús viña un señor que viña pendiente do que falábamos. Chegamos aquí a Castromil, ao antigo edificio donde Ese que derrumbaron, que tiraron abaixo. Desapareceu. Xa. Baixámonos e viñamos por aí misma. Pero o señor Detrás nosa. A quen o preguntou chamoume e quixo falar comigo. E quen era ese señor? Era o director do colegio de La Salle de Santiago, de aquí de Santiago, o director do colegio de aquí. Chamábanlle Valladolid, señor Valladolid, lle chamaban. Hermano Valladolid. E me contratou el para que diese clases en La Salle. Clases, sí. Como trabajaba allí, ya sabes, no Isel, na Porto Camiño. Na Porto Camiño. Traballaba na cristalería, na cristalería. Non podía ir pola tarde, porque por o asunto dos colegios. Empecé a ir, salía de traballar á 1 e hasta as 2 iba a dar clases alí hasta as 2 da tarde, iba a dar clases alí. E logo despois iba a comer e volvía outra vez para Porto Camiño. Que aínda había o calixón de Caramuniña. Aínda había o calixón de Caramuniña totalmente. E donde aí está foi hoy, donde está hoy el edificio del Museo de Arte Contemporáneo. Sí, o Museo de Arte Contemporáneo, esa era Caramoniña. Caramoniña, era un calixón. Aí foi donde empecé a fabricar gaiteiros, a facer gaiteiros, pero foi demasiado. Cando me fixeron, homenajearon aos 25 anos, apareceron 600 gaiteiros ese día, de toda Galicia, de todos os rincóns de Galicia, hasta de Asturias. Hasta de Asturias, eh? Asturianos que había aquí que aprendieron aquí comigo. 600 gaiteiros, acordas? Sí, Xa que lembrar fora, no, sí, fora eu me parece que era unha comida. Sí, era comida, sí. Sí, me parece que estuvera eu ese día en ese acto. Sí, sí que estabas ese día. Que sempre iba a presentar o acto voso, sempre presentaba eu. Os 25 anos. As bodas de plata. Foras ti e máis Farruco. Farruco, sí. Ahora me acordo, sí, ahora me acordo. Sí. Bueno, pois aí había calculamos No salón de actos. Sí, no salón de actos. Alí calculamos a comida fora A comida. dentro, pero No, o acto fora o acto fora, fora, no patio. No patio grande, sí. Pero fora maravilloso aquel. Metemos ese día puxemos ao Ayuntamiento de Santiago, puxámosllos aquí ao Concello porque saliron grupos de todas as esquinas de Santiago, de todas as calles de Santiago, hasta chegar todos á Plaza do Obradoiro. Claro, interrumpíamos o tráfico, Sí. Mi madriña querida, hubo un lío, pero non pasou nada, non pasou nada. As bandas de gaitas viñan e seguían para arriba. A ver, como era eso que dicías de homenaxe que bailamos aquí para que nos tocara que Ah, pero unha pregunta antes de facer a parodia. A ver, fala, sí. Vamos a ver, eu que son un neófito na gaita, por exemplo, cando un empeza é complicado, porque hai instrumentos que son moi complicados tocalo. Depende das calidades. Mira, É interesante, eh? Sí, nin a ver, todo, nin todo gaiteiro vale, nin todo gaiteiro vale para enseñar. Claro. Hai uns gaiteiros moi bos, buenazos. Gaiteiros moi bos, moi bos. Pero non son homes a aprender a tocar a un rapaz a gaita. Por qué? Porque non teñen paciencia para Hai eso. que ter paciencia. É como un entrenador, un bo xogador de fútbol. E como se empeza esto, amigo Bartolo? Pois empézase pouco a pouco facéndolle a escala aos rapaciños. Ten que saber música, no? No. No, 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 No. Usted ten aquí diante súa un señor que de maragatos non entendo nada. Xa. Eu chámolle maragatos Sí, as corcheas, as semicorcheas, sí, a lenguaje Mire, musical. Tuve un director que ustedes van a conocer ben, un director aquí no La Salle, don Manuel Iglesias. Sí, el hermano Manuel, sí, me acuerdo de él. No, aquí no La Salle, no, en Cantigas e Agarimos, home. Ah, sí, Manuel Iglesias. Manuel Iglesias, que era, Manuel. No era el director de la Orquesta Estrellas Azules. Eso, é que despois foi cando eran os cinco de Santiago. Exacto. Bueno, verás. A min os do baile pedíanme pezas novas, que lle fixeron unhas pezas para o baile. Sí. Eu facíallas. E dixo el un día tomando unhas tazas no catro na rúa San Pedro, na rúa San Pedro. Díceme, señor Miramontes, e luego usted, sin saber música, sin nada, sin como le prepara usted las piezas de baile e todo eso, porque teño todas co meu nombre, non é? E díceme, díxenlle, don Manuel, non sei música, pero sei contar os compases, eh? E de aí non me paso, nin me paso, nin me quedo atrás. Fíjate. Quedou caladiño. Caladiño. Quedou calao. Non sei música, pero sei como contar 4 por 4 e o 4 por 8. Era un señor. Eso é o primeiro que lles enseñas aos nenos. Primeiro o punteiro, no? Sí, eu de música nada. Eh? No, entonces eles teñen que aprender como che dicía que preguntaba o punteiro, verdad? Facer a escala e empezar co puntero, co puntero, que eu dou o puntero tamén. Tamén. Pero hai que ter moita paciencia, di Dios. Sí. Hai que gustar, ten que gustarlle a persoa para facer eso, porque eu teño compañeros moi bons de gaita, Mallou, por exemplo, que morreu o ano pasado. Mallou, sí, oh. Son 80 anos. Bueno, pois ese home era un bo gaiteiro, Carril, Carril, pero non eran capaces de enseñarlle a tocar a gaita a nadie, porque non teñen paciencia. Esto é como un futbolista, por exemplo, pode ser un Cristiano Ronaldo, pode ser un gran futbolista, pero despois non é un bo enseñador, non é un bo entrenador, aí está, porque hai que ter a paciencia aí está, aí está. Pero agora unha pregunta para saber, como era o punteiro, vai señalando aí, o punteiro, Colle aí. Cal é? O punteiro é as pezas a peza da as pezas da gaita. Correcto. Este é o punteiro. Ese é o punteiro. Ese é o punteiro. Fabricado por Bartolo, eh? Ai, fíjate. Madeira de buxo. Madeira de buxo. Así empezas como punteiro e despois como sigues enseñando. Esta gaita é unha multinacional, porque esta gaita é punteiro de Bartolo, soplete e buxa de Bartolo, ronqueta de Puentareas, duns artesanos de Puentareas. Este ronco de aquí hasta aquí, do meu amigo Seivane, do vello. Ala, do vello Seivane. Do vello, eh. Que actúa esta mañá a filla no Capitol. Moi guapa, sí, además. Esa está aquí, Susana filla sí, Seivane, anda por Susana. aquí sempre, sí. E estuve con ela o día de. E isto como se chama, isto? Este é o fol, O son fol. os farrapos da gaita. O farrapo. O fol é o que está dentro, que agora o tes. Fol, xa. O fol é o que está dentro. Estos son os farrapos da gaita, chámanselle os farrapos. Así que iso che fixo cho Seivane, esto, o esto ronco. sí, esto sí, porque encargáralle unha gaita unha vez, eu, cando eu, porque eu empecé a facer gaitas xa de moi maior, eh. Aínda entreguei eu a un alumno meu estes días como regalo de Reyes. Ah, sí? Sí, regaloulle a gaita á muller. O sea que non solo aprendiche a tocar, senón a facer gaitas. Quen che enseñou a facer as gaitas? É que son artesano de gaitas tamén. É artesano. Sí, fíjate, increíble. Quen te enseñou a facelas, Bartolo? Bueno, algo me enseñaron un amigo en Monforte, sí, o señor Seivane. Ai, sí. Ou Seivane Goyanes, señor Goyanes, Goyanes. xa. E despois outros tamén de Pontareas. Xa. Foron os que me Os que foron, sí. E que pode costar unha gaita como esta? Unha gaita como esta. Esta gaita, Bueno, esa é especial, non? Esta gaita xa é especial, xa. Pero unha gaita normal, unha gaita pero unha normal. gaita normal, eu fago barata, sabe? Pero unha gaita normal, unha gaita boa con madeiras de granadillo boas, vaiche a 1500 euros. Carai. 1500 euros, tranquilamente, Carai. non? Sí, tranquilísimamente. Son 600 e 600 Eu non que fago 250.000 pesetas. Eu fago as moito máis baratas, Que eh? se dice Eu esta que rápido. fixen ahora estes días con ronqueta, toda exactamente igual que esta, e ca súa carteiriña e todo, cobrei 700 euros. Ala! Bartolo, é hora, mestre, vamos a chamarlle mestre. Maestro, que é un esa gaita unha vez feita, maestro, por primeira claro vez, por exemplo, a que maestro regalou Bartolo. outro día, Sí. esa a base de tocar afínase mellor ou colle máis Ah, eso é igual que un coche novo, hai que igual, rodala. hai que acordarla, non? Como a armónica igual. Eso é, sí, a armónica igual, hai que rodala. Sí. Hai que afinalas, hai que Esa, todo, hai que todo. A ver, outra peciña tocamos. Ahora, por exemplo, o que acaba de dicir Cancio, de que interpretes outra peza. Sí. A gaita está fría, tes que arrolala, non? Sí. Arrolala. Sí, por lo menos bueno, pois afinala. arrola a gaita. Arrola a gaita, non? Arrola a gaita. E imos escoitar, que peza escoitamos? Vamos tocar unha jota. Unha Veña, xa. oi, bárbaro! Pois escoitamos. Viva la jota francesa, viva Se acompaña Francia. co tambor. Abajo el terrorismo. Jota de Kiko. Ame. Veña, Atento, vamos alá Kiko. con esta jota. Primeiro vai a rolar a gaita, eh? Vai a quentar a gaita. quentala. Calentamiento de preparación física. Exacto. Pero xa está moi arrolada porque veredes que en 30 segundos. Está chorando, está chorando. Aí se está aí afinando. Jota de órdenes. Jota de órdenes, venga. Contábavos un detalle desta Que peza. jota tan bonita. Xota de Órdenes. Contábavos Conta, un conta. detalle desta peza. Que Conta. bonita. Hubo un señor en Madrid que me chamou un día dicíndome: "Bartolo, necesito que me prepares unha jota con tres partes". Un señor que vou vos dicir quen é, que coñecedo ademais. Ademais, o señor que era o director do ballet María Rosa. Ala, carai, fíjate. Director do ballet Sí, una María gran figura. Sí. Que era de Órdenes el. Carai. E resulta que fíxenlle a peza. Fíxenlle esta peza. Esta, por si lle chamo jota de Órdenes. Moi ben, porque claro, en honor a él. En honor a él. Efectivamente. Bárbaramente. Claro. Sí. Fíxenlle a peza. Sí, porque María Rosa bailaba jotas, efectivamente. Una de sus grandes No, pero esto era para Sementes claro, do Arte de sí, Órdenes, fíjate, para o grupo de baile. Xa, fíjate. Para o grupo de baile de Sementes do Arte de Órdenes. Pero tamén se bailaba, sí. Pois alí había un grupo de baile moi bo en Órdenes que o dirigío el, levaba el, dirigío el. Unha vez, que acórdate cando se facían os grandes concursos de danza aquí polas festas do Apóstol, Sí, no. O festival, o folclore galego. Sí, que pero patrocinaba Vegano de Coca-Cola. Eso es, patrocinaba el, levaba sempre Salgado, escollíanse os mellores grupos de baile de Galicia para que viren a concursar aquí. E viñan incluso de centros galegos, eh? Sí, Te acordas que home, viña viñan todas esas estas de Barcelona, Bruselas, que incluso de Bruselas, dirixía precisamente Sí. Foxo, José Luis. Foxo, José Luis sí, Foxo, José Luis Foxo, fíjate. dirixía o de O noso amigo. Tosos e Sextas en Barcelona. Bueno, sí, bueno. Real Que sempre levaba moitos premios, eh? Bueno, Me acordo ben. pero vouche contar o detalle. Resulta que eu daquela tamén levaba o grupo da sindical, que era como chama? Como era? Non sei. É igual. O baile levaba o Salgado. Sí, teño unha idea, Salgado. sí. Era Brisas da Terra, non? Sí. O grupo de Brisas da Terra, que despois chegou a ser cando foi Era nos sindicatos verticales, me acordo ben. Eso es. Fíxenlle unha aposta a ele, porque non me querían, dixen, pedinlle que viñeran o grupo de Órdenes. Aínda vivía Franco. Claro que aínda vivía Franco. Exacto. E resulta que dixo, é que non podía ser en Bartoliño, é imposible que non pode ser porque xa teño os grupos todos, está todo preparado xa, dixen eu, me cago en tal. Gerardo, eu xógolle unha cea para usted máis para a muller, e para min é máis para Rita. Xógolle unha cea sempre que non pasen a final eses, o meu grupo de Órdenes, Sementes do Arte de Órdenes. Sí. Eh? Pensou, e outro día chámame e díceme: "Bartolo, deixei un grupo fora xa, metín as Sementes do Arte de Órdenes". Tamén. Fora xa anécdota, e dai E non pasou, non só pasou a final, senón que ganou o segundo premio. Ala, fíjate, aí. Esta é a historia Ala. de Bartola así contada El libro. en rasgos. Con esta peza, con a J de Xa. Órdenes. Mira, Bartolo, vamos a entregar este libro que pesa Para ele e para moito, Rita. eh? Para Rita e para ti. Moi ben. Vai dedicado por nós, é unha xentileza De de Teófilo, Ediciones, un gran Edicións amigo, Teófilo, un gran empresario, e de Maruxa, dedicado Maruxa Agra. a Galicia. E José Luis Teófilo. Sí. Fíxate que fotos trae impresionantes, Sí. eh? Hombre. Colle o peso, xa verás. Gracias. Un aplauso, Gracias. un aplauso. Mira, para esta eu figura. casi che pediría, a ver que os parece, Sí, compañeiros, para pechar programa en honor precisamente a unha peza que sempre lle pedíamos Sí, a Licho. a José Luis Mari Solera, A a Licho. Licho, vai así sin prepararlo ni nada o antiguo himno do Reino E de tamén Galicia. pa Castro Agurín e pa todos os amigos, e pa Pestoni, Antigo o himno antargo de Galicia. Pa, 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 Ah, eu non sei se o sabrei, eh. Sí, por favor. Mira, fácil, fácil. Sempre así, acompañando unha gaita así. Así, a ver. Así, no, ao revés, ao revés. A ver. A ver. No, así, sí, así. Veña, ahora cuando empece. Vale. Vai o antigo himno do Reino de Galicia. E o acompañamos todos. Luis a vara. Qué bien, qué bien, muy bien. Hay que ensayar más, tenemos que ensayar más con Ya Bartolo. domina. Ya, oye, queda para otra ocasión, ¿eh? Ya domina. Ahora, con la gaita sería el cabezudo, tócalo con la gaita No un hay poquito. tiempo, no hay tiempo, no hay tiempo. No hay tiempo. Ya nos han hecho señal varias veces. Gracias, Bartolo. Un aplauso, un aplauso. Bueno, gracias a Señoras y señores, una hora da para esto. La próxima semana aquí estaremos de nuevo en esta sintonía de Trobeiros de Compostela. Y sí, despedimos naturalmente con lo de los cabezudos. Venga, vamos allá. Despedimos con Espera, espera, lo de los cabezudos. Ahí está. Amigas y amigos, Tararara. con esta sintonía, con esta pieza tan bonita, les decimos hasta la semana que viene. A ver, Adiós, amigos. Adiós.